Xa che dixo, eh? Como era, como A ver se era? nos acorda. Eu son Bieta James, vou vos contar a miña historia, que é pra flipar. E quen me ia dicir a mí, no Estrume hai superstars. Nacín pra diva, Ben o sabedes, oh. E en quina aterrada chispa pasa ya toda muller. E a vida é un torreiro pra bailar cos locos nos pés. Ah, ah, ah. E a xente vía pra min, non o podía creer, dicía iso de De Nati Vales. Eso. Pero deixar vacas pra ser alguén. Tes guapos, tes aquel e ese xeito de andar. Eso sí. Pero cantando en gallego, baby, onde pensas que vas chegar? Pois vou chegar a ser a primeira diva rural. Baby. Dibidab, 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 down, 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 down. Eu son Pepe King. One and only. Vou coa diva ata fin de mes. Ser superstar é máis difícil do que parece. Hai que conducir, chegar ata o lugar, baixar as cousas, proba o son, recolla a diva e despois marchar. Que pensas ti que este chollo vai tocar? Bueno, hai clases. Cada un o seu, dicía César. E aínda así é o blues e a diva iluminoume coa súa luz. Oiches, Pepe? Dime, Vieita. Deixa as clases de inglés, What do que you nós mean? xa temos lingua, e por que non a valer? Imos facer un blues con ese falar bonito que tes. How, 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 how. Hey, baby. Dalle a lengua, Vieita, yeah. Dibidum, Dib-dab, dibidum, dib-dab, dib-dab, down. Dibidum, dibidum, Dibidi-dab-da-dum, dibidi-dab-da-dum. Dibidum, dibidum, Dibidi-dab-da-dum, dibidi-dab-da-dum. Dibidum, Dibidi-dab-da-dum, dibidum, dibidi-dab-da-dum. Dibidi-dab-da-dum, dibidi-dab-da-dum, down, down, di-dum, down. Ai, que susto, Dios mío. Pero que sede de vos que tiña. Ai, mi madriña queridiña. Ai, xa entraches de calor antes de tempo. Oh, me cheguei a Ourense. Antes de sacar sustillos nin nada, oiches? Xa che dixo. Que toca? Agora, a da moza esta. Que moza, oh? A moza esta que lle ia eu botar os trastos e che pedía a ti esa de cántame a da miña moza, non sabes? Non. Vos seguro que algunha sabe, verdad? Eu tiña unha moza que tiña un nome que a mí me poñía emocionada, non? Sesión vermú, sesión vermú. Alteradilla, ilusionada, expectante, con gozosas posibilidades. Este nome pois, non era ben recibido na casa, digámoslo así, non? Pero non entendía por qué, porque era un nome dos de sempre, dos de toda a vida, dos de oito apelidos gallegos, non sabes agora? Ah, Herminia. Va, non, oh. Mira, ti dalle aí eses acordiños que sabes, do mi sol, do, esos. Eu xa fago o resto, a ver se a mí me acordo o nome da chavala, polo menos. Ai, xa sei. Vou quedar coa moza e mandei un WhatsApp. Veste comigo á feira deixando cabala. She's my baby, e que lle vou facer? Se o que máis. Adiante. E cal era? Jennifer, Jennifer. Pedazo nome que tes, que bonito, que estilazo que tes. E cando dixo o teu nome Jennifer, póñome a fer. Veume outro día con o polo racos para ir mujir as vacas polo menos ao pos. She's my baby, e que lle vou facer? Con ese pedazo nome Jennifer posme a fer. Quedamos no Stradivarius e eu vou no trator. Ela vén comigo á feira coas gafas Christian Dior. She's my baby, e que lle vou facer? Se cando dixo o teu nome Jennifer posme a fer. Jennifer, Jennifer. Pedazo nome que tes, que bonito, que estilazo que tes. E cando digo o teu nome Jennifer, póñome a fer. Matamos na casa o porco e mandei unha ración. Pero esto es culo de cerdo, o sea, que asco, o sea, no. She's my baby, que lle vou facer? Se a min ponme o seu nome que na casa non lle gusta ninguén. Ai, no. Non me gusta nada o nome ese da chavala nova coa que andas. De verdad, é perigoso entrar para ti aquí neste garito, sabes? Ai, e logo, Podes por morrer qué? ou algo, mamá. Confínate. Eu aínda son novo. Confínate, por Dios. Se me confinei moito, ai, déixeme salir. É máis, desde a casa falei cos veciños por wifi. E dixéronme que andabas con unha chavala nova. Bueno. E dixéronme que tiña un nome, un nome que aquilo non era un nome. Sínife. Esos son os mosquitos que che chupan o sangre, por Dios. Mamá. Como lle poñen un nome así a unha filla? Pero os pais de onde son? De Coruña ou que? Ai, Sínife, Sínife. Dime que polo menos é Sínife María. Xa estamos. Pois non, é Jennifer, Jennifer. Un pedazo nome que tes, que bonito, que estilazo que tes. Cando digo tu nome Jennifer, ponme a hacer. Férveme un to, Entérrame o difunto. Férveme un to, Entérrame o difunto. Férveme un to, ah, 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 férveme un to, férveme un to, Jennifer, ponme a fer. E entérrame o difunto, Férveme un to. E entérrame o difunto. Férveme un E to. entérrame o difunto, ah, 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 entérrame o difunto. E entérrame o difunto, Jennifer, ponme a fer. Agora vai unha canción que sei que lle cantaron bastante ao Simón, ao San Simón, nestes tempos de pandemia. E que vale para calquera cousa, tamén lle caeu a el, pobre. Di así esto, di. E que vai pra vos esta peza, pra que cante quen lle apetece, non amoles ese chachi. Nesta vida veñen só os problemas, non fagas máis que non paga a pena e non amoles ese chachi, non amoles ese chachi. Non amoles ese chachi. Ondiñas veñen, ondiñas que van, e deixas ir que xa volverán, e non amoles ese chachi. Teño na nasa asiosa no mar, e non vexas como me vai prestar, non amoles ese chachi, non amoles ese chachi. Non amoles ese chachi. Non amoles ese chachi. Non teño yate, non teño Lacoste, nin un chalé, nin tampouco un Porsche, non amoles ese chachi. Pero teño isto que ves, teño camiño e tamén teño pés. Non amoles ese chachi, non amoles ese chachi. Non amoles ese chachi, non amoles ese chachi. Non amoles ese chachi, non amoles ese chachi. E lava as mans. Nova realidade, hai que ir cos tempos. Agora vai esta que lle botamos con tanto amor e tanta devoción e entrega e o que faga falla, todo porque nos conviden a ir máis por alá. Somos arraianas, somos arraianos, un mesmo pobo, dúas fronteiras, que sei eu deso, ou tres, ou as que nos queiran poñer. Agora as fronteiras márcase cada metro e medio nestes tempos. Máis que nunca sexamos pobo, me cago en tal. Esta vai pras arraianas. Nesta terra que non é deste mundo. É bidimensional, hai no seco e hai no húmido. Din que divide tres países, eu nunca lle vin facelo. Si aínda non sabes de que falo, é que te rayas demasiado. E as fronteiras nunca marcaron o espírito arraiano. Viño verde, licor, café e unha aperta no xurel. Que sería de nós sen o camiño que vén da montaña? Alí agardábanos irmáns, o dil a morte dende a España. E a vida veu de contrabando das maus dos pobres arraianos, e a cultura de contrabando ás taberneiras de bando en bando. O mesmo che canta unha jota como un fado, gústame o polvo e tamén o bacalado. E eu son das rayas e casi que algo che teño de poeta. Nós bañámonos nas termas, bronceámonos na serra. Por picadeiros temos castros e as festas veñen de catro en catro. E as fronteiras nunca marcaron, non, o espírito arraiano. Viño verde, licor, café e unha aperta no xurés. As carqueixas no Planalto tíranlle das bágoas a máis de catro que agarraron un día maleta pra ir a facer as Américas. Sei que a estatua da liberdade quedóuselles ben pequena comparada coa dignidade das súas fermosas cachenas. Oh. Bueno, e agora que? Bueno, como non era. Collemos a chuleta, sacamos as gafas de cerca, porque imos tocar unha canción nova. Deu tempo para todo, para facer fines, yoga, Bueno, cociñar, vegano, sí, pan. E onte fixemos Comprar esta papel canción. higiénico. Sí. Vaya, vaya, xa non nos acordaban as vellas, non nos acordar as novas. <laughs> Bueno, ten que ser a nova, ten que ser onte, tivo que ser onte, non houbo ocasión, Bueno. porque non nos vimos os pelos, así que esto é unha experiencia piloto pa bravas, vale? Oídos bravos e que teñen moita fame <laughs> de Dios de cousas novas, experiencias fortes, vale? Bien, esto é o noso relato da... Bueno, a ver, tampouco é pa tanto. Quero dicir, é unha canción ademais que é unha canción fácil pa andar, porque vai en Sí. taca taca ta. É verdad. É así, é. Taca taca ta. Eche, eche, mira que fai. Taca taca ta. Eh? Taca taca ta. Xa todas a conocen, eh? Mira, vai aí. Taca, taca, ta. Bueno. Con gel, con gel. Somos convivintes ou casi. Ai, sí, somos unidade familiar agora. Agora sí. E agora, amigo? Que vén agora? Ajá. É que teño unha dieta moi estrita. Non tomei sobremesa, así que agora vou ter que poñerme as pilas e buscar algo por aí pra... Algo dulce. Algo dulce, algo rico, algo con unha pouca caloría, con chichamen. Así que vou buscar por aí algo que me valga, sí, porque este é o truco, este é o ritual máxico, un ritual máxico que imos pasando na miña familia de nais a fillas. No meu caso, a min aprendeumo a miña curmá, porque era moi adiantada. Eu non tiña idade para aprendelo, pero tocoume, porque a miña curmá, esta de E, E, U, U, era a Etta James. E ser curmá da Etta James trae certas consecuencias. Entre outras, herdar vestidos chulísimos dali de América e aprender rituais amatorios antes de tempo. Así que non perdades mal o tempo, xa o pasamos mal abondo, necesitamos moito contacto. Eu vou intentar, volo prometo, non metervos ningún ñaco, vale? Vouno intentar, pero mirar sí que se pode. Así que, babes, aquí vai o ritual máxico das James de Alén dos Mares. Teño que facer algo, non? Non. Ah, está ben. Estás lista? Está ben, así. Vai, vai. Así de sobremesa e tal. Mirarche o cu, mirarche o cu. Hai quen pasou fame por aquí. Mirarche o cu. Igual hai que repartir outra sobremesa, eh? Mirarche o cu. Mirarche o cu. É que tocar non podo porque pola normativa e tal, pero mirar... Mirarche o cu. Mirarche o cu. Mirarche o cu. Eu só quero. Dios, voume porque senón métolle man, eh? Tocarche o cu. Dios, metro e medio a min. Jesús. Que duro es esto. Que mal che ven a nueva realidad esta, a nueva normalidad. Fatal. Novas realidades en estados católicos es que a min, a que me quéreme matar da fame. Que? Botámoslle... Cal lle botamos agora? A de... Boja, abuelo. A de Juventina. A de Juventina, botámoslle. Sí, a de Juventina. Esta xente a saber. Sí. Sabedes a de Juventina, no? Juventina Tanner. Veña. A de Boja pola ría. Esa xa Si, o que pasa é que esa tiña versións, eh. Sí. Eso depende de onde seas, igual, máis na ría de Arousa era tradicional cantar Droga pola ría. Xa nos ten pasado nalgún concierto, eh. De nos ter que dicir, no, la letra no es así, chicos. Son las 12 de la mañana, hijos míos. Joder, macho, como Idiosincrasias. Eche sí. Bueno, imos alá. Ímoslle, ímoslle. Veña, boja pola ría. Veña, vos cantar con nós no retrouso que sabedes que vades a Samil, verdad? <laughs> Ui, que mal entró el chiste. <laughs> Carallo, estuve aquí como <laughs> el explorador en la olla. Imos alá. Veña, préndelle chispa. E tivo que acabar así. A ver como se boja aquí. Boja, boja, boja. Con esta tradición de bojar que temos en Vilar de Santos. Boja, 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 boja pola. Que nos venga a capitán e nos ponga a bojar todas da arca. Boja, boja, boja pola ría. One more, veña Limañas. Boja, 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 boja pola ría. Ímonos! Boja pola ría. Precisaremos máis nós en Ourense para saber bojar. Bueno, hombre. Se queremos, facemos un asteleiro mellor que os de Vigo. Bueno, hombre. Agora ven outra Sí, outra invención de onte. Veste, sí. veste arriba, pero agora hai que facer isto, eh? Veña, gafas de cerca. Pois nada. O prospecto é o mesmo que anterior, vale? <laughs> Non sabemos se ten efectos adversos, nin secundarios, nin como pode sentar isto no corpo. Así que imos aí a botarlle esto ás bravas, sí? Va, é que a veces non presta. A veces queres e non presta, verdad? Sí. <laughs> Bueno, que lle deas aí, era como unha introducción. Ah, vale, vou. Ah, que non puxen este ben. Sí, é que estaba mirando, non me cuadraba a min eso. Moi nova era que <laughs> non a reconocí. Esa, non? Esa igual sí. Se total non vou mirar para ela, xa veredes. Sí. Estou estudiando para as oposicións de diva. Teño que practicar. Domingo. Queremos beber. Eu teño por aquí. Ben. Eu Graciñas. vou agua que falta fai. Que ven agora? Este número de sinapse neuronal non o tiven eu en 3 meses xa. Amor de baixura, ven. Amor de baixura, iso promete, eh? Amor de baixura, en Vilar de Santos. Vai chegar recocido. Se non nos mata o virus ese, mátanos as bacterias do mixilón. Bueno, algo faremos. Haberá que conservalo. Sí. Vale, aí estamos. Sí, pon a chuleta que... A ver que pasa. Outra do trinque, vale, babies? Esta era dun negriño que tiña moito sex appeal. E mira que xa sex appeal tiña un carro del e sus dentes quedábanlle tres. Ah, cousas que pasan. Gasta calcio o sex appeal. Gasta, gasta. Non é bo pos huesos. Facía así este negriño que lle chamaban John Lee Hooker. Boom, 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 boom. How, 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 how. Se te pillan tromillo, vai ser moito pillar. Bum, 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 bum. Churrasca, raschas. Chascallelura, chascallelura. Chisca por diante, chisca por trás. Bum, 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 bum. How, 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 how. Teño garbanzo a punto. Ven sacarlle folxa. Bum, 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 bum. Churrasca, raschas. Bum, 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 bum. How, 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 how. Bum, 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 bum. A ervilla está en flor. Sei que seja la erva. Son o segador. Bum, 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 bum. Cheiro a purín de amor. Ti eres leira estercada e eu son motocultor. Dalle, segador, dalle. Eu por ir non vou, eu por ir non vou, eu por ir non vou, vaise se hai que ir, pero eu por ir non vou. Eu se vou por ti, Eu se vou por ti, eu se vou por ti, eu se vou por ti. Eu se vou por ti, bebe o teu amor e o que me sabe a mim. Ti es pexe no mar, Ti es peixe no mar, ti es peixe no mar, ti es peixe no mar. Eu son mariñeira e aquí na ribeira non che vou quedar. Poesía pura, Poesía pura, poesía pura, poesía pura, poesía pura, ve a concha salgada, amor de baixura. Bum, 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 bum. Churrasca, raschas. Amor de baixura, amor do mar. Bum, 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 bum. Chipirichas, chipirichas. Ven comigo, torreiro. Ven comigo a bailar. Bueno, aí fomos patinando nas curvas, pero chegamos, eh? Chegamos, chegamos. Pois. non sabedes o ben que o pasamos inventando estas letras onte. Onte pola tarde. Mi Ah, su. Bueno, agora nos toca Segador. Tócanos... Ai, outra nova. Daremos feito tanta cousa. Va, va, va. Veña, neuronas, podemos. Palas! Estou ben, estou ben. É que ademais isto, uf, imos baixar un poquiño aquí os decibelios emocionais polo menos, porque agora imos botarlle aí unha cántega, outra cántega destas tradicionais que facemos nós aí da beiriña do Mississippi, que conta unha historia destas de, pues, ímonos a estar un pouco tranquiliñas na cadeira, sí. Porque fala destas cantas mulleres non teríamos nos perdido polos camiños, polos regatos, polas casas das curandeiras ou das amigas ou das tías que lle agochaban os segredos todos, mentres aínda se podían agochar. Antes de que o aborto chegara ás nosas vidas da man do divorcio e puidéramos funcionar como que somos, como seres libres. Antes deso, moitas foron lavar aqueles delitos dos abortos que se facían unhas ás outras para intentar tirar para adiante coa vidiña. Algunhas quedaban polo camiño, outras chegaban para contalo. E aquí pasaban de cando en vez cousas como a da moza da curva. Esto contan moito os yanquis esa historia, no? De ah, hai unha chica na curva, non sabedes. Pois aquí non estaban na curva, aquí estaban no río lavando as súas sabas manchadiñas de sangue aínda. Esta cántega tradicional do Mississippi recóllenos. Seguimos vivas, seguimos aquí. Os vasos siguen escachando. Teño fe. Bueno, pois isto vai pras lavandeiriñas da noite. Era unha noite de lúa, era unha noite clara, e eu baixaba polo río á volta da muiñada. Topei unha lavandeira que lavaba parda e auga. Ela lavaba no río e unha cántega cantaba. Moza que ves do muiño, moza que ves pola estrada, axúdame a retorcer miña sábana lavada. Santa María te axude e San Lourenzo te valla. Despareceu lavandeira como a fumeira espallada. Onde as sábanas tendera, poza de sangue deixara. Era unha noite de lúa, era unha noite clara. Que colle trasto este? Sempre me pasa igual. Bueno, agora para non quedarnos así, que o baixón non sempre se sangra de mal, non sempre se morre de mal, hai quen morreu contenta, polo menos disfrutándolle da vida a tope, gozándolle da vida a tope. Só lle quedou unha pena na vida. Só lle quedou unha pena na vida á boa da Janis Joplin, que era ter nacido aquí na Limia. Para que lle chegara unha subvención que lle trouxera o qué? Un chimpín. Así que, por Dios, facédeme aquí un pouquiño de boureo pa non perderme eu no ritmo, sí? Dicía Allanis. Bon Dios, non terase de sobra un chimpín. Ei que todos teñen un ebro 3000 e aunque as folios riles fan ben máis camín. E bon Dios, que che costa mercarme un chimpín? Bon Dios, xa que estamos, faime falla tamén unha tele ben grande como a do Daniel, en que teña de todo e máis TDT. E bon Dios, e que sexa máis grande ca del. Bon Dios, e que menos cunha noite no spa, con todo o traballiño, bon Dios, que tú me das. Macao na cona, xa te podes estirar. E bon Dios, polo menos un mes no spa. Everybody, bon Dios, non terase de sobra un chimpín. Ei que todos teñen un ebro 3000 e aunque as folios riles fan ben máis camín. Bon Dios, que che costa mercarme un chimpín? Xa está. Logo ía pedir que lle galeguizaran o nome, ia ser Xanis. Xanis Joplin. Xanis Joplin. Aí vai. Ho, ho, ho. Aquí, coa zarzaparrilla e tal. No, e a zarzaparrilla esta que deixaches na barra era pensando en min. Seguro, e sen alcohol. Todo o mundo me asocia a unha Superboc sen alcohol. Cero, cero. Non estou preñada. <laughs> Tedes dúbidas. No más. Digna casa. Tú afinando noutras notas a guitarra. Porque así é como afinaban no Mississippi. Alí había tanto calor que a xente estaba toda negra. <laughs> Moi negra. E que facían? Pois co calor que había na casa non se estaba ben. Estábase mellor fora. Pasa como aquí no inverno que dis, coño, vai frío fora. Xa, pero na casa vai máis frío aínda. <laughs> Déxame estar fora. Pois alí é igual por revés. Bueno, igual, pero como en verán aquí. E o caso é que alí moito facían isto de xuntarse fora, tomarlle unha jarimba, rompela, quedar solo co bico, e o resto dos cachiños recollíanos a conciencia e poñíanos no contenedor de color. Que? Verde. Moi ben, Moi ben. quesiño. Pero eres a única que o sabía, eh? <laughs> Efectivamente, metíanos no contenedor verde co bico da botella, facían o que ahora se chama upcycling. <laughs> Que quedón. Entón. <laughs> Mira o que aprendeu en 3 meses. Ah, home, tanto mirar como se fai pan en YouTube, macho. Bueno, o caso, que metían isto nun dedo e facían blues. Mellor dito, facían regueifas. Ah, sí, sí. Hai que cantar. Que, Bieita? Mandamos unha rejeifa ti contra min, eu contra ti, you contra mí. Aí. Un pouco fría, eh? Estás fría? Ui, mellor que non quentes, mi madriña. Bueno, eu vou arrancándolle aí. Di así. Esa vou ser eu, sí. Roupa dos días santos pola cada día. Xa ves. Poño a roupa que me peta e a ti que máis che ten. Poño a roupa que me peta e a ti que máis che ten. No armario dunha diva non manda ninguén. Moito luces e abanea sen mesura. Moito luces e abaneas máis que en zumba. Xa te vin o outro día alí na casa do cura. O cura chamoume Rosa, eu tamén lle respondí. Saber que lle dixeche o cura. E o cura chamoume Rosa, eu tamén lle respondí. Desta rosa, señor cura, non as hai no seu xardín. Ya quixera. As tuas pernas, neniña, causan admiración. Épicas, épicas. As tuas pernas, neniña, causan admiración. Senta aquí ao meu ladiño, que che fago unha canción. Unha canción. Unha canción das novas. Eu non quero que me cantes, porque ti es un lercha. Un tirquitín lirtín. E eu non quero que me cantes, non, porque ti es un lercha. Pra cantarme a min Pepiño, vai ensaiar toda a mañá. Partes ma alma, Bieita. Bueno, fora. Esas cousas que me dis. Sentarías enriba dela. No. Nah. É que che teño algo que dicir, Bieita. E logo. Estes meses déronme pa pensar moito. Que me vas dicir? Eso que me dis nos youtubes. Eso que te digo nos youtubes. Ai, Dios mío. Es unha declaración de... De que? De Hacienda, no. De las otras. De las otras. A estas alturas. Espera, escoita, escoita. Á túa porta estamos catro. Ai, catro, moito mellor. E os catro te queremos. Empezarás por aí. Que fixemos unha plataforma, non sabes? A Maradiva, en tempos revoltos. Maradiva, sí, punto com. Á túa porta estamos catro. Catro, espera. E os catro te queremos. Escolle miña diva, que os outros tres marcharemos. Ai, non, oh, no. A ver, Pepiño. E pra que habedes marchar tres, Se na porta estades catro. E pra que habedes marchar tres, se na porta estades catro. Mellor pasade todos e botamos un bo rato. Como a ti non canta ningún. Eso é verdad, Pepe. E como a ti non canta ningún. E pra botarlle unha regueifa non hai como un bo blues. Ajá. Como a ti non canta ningún. No, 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 no. Como a ti non canta ningún. Pra botarlle unha regueifa non hai como un bo blues no país. Amar a vida, amaradiva.com. Para amar a vida, amaradiva.com. Anótense, guapos e guapas. Son golosa e doulle todo. Ai, gústame a min esto máis que a un neno un caramelo. Ten cuidado, non seas golosa. Ai, Dios mío. Que hache pasar como outro. A que outro? Outro que tiña nome de can de palleiro. Bobby. Aquí son trosquis. Ah, alá son Bobbies. E que lle pasou ao Bobby? Bobby Rush era un home. Moi atrevido, porque el tiña bigote. E diredes vos, eso non é tan atrevido. A máis ahora que hai hipsters por aí. Pero atrevido era que el tiña bigote e tocaba armónica. Enjánchanselle os pelos e non me sabes como jode iso, eh. Dígocho eu. O caso é que Bobby Rush tiña aí unha canción de amor. Bueno, de amor. A ver, a canción era bonita, a música era bonita, a letra era un truño madruño, era como as de Enrique Iglesias, pero coa música boa. E a cousa foi que nós collimos a canción, porque a canción falaba dos seus tres problemas, no? E cales eran os tres problemas de Bobby Rush? A súa muller, a súa amiga e a súa querida. Carallo, Bobby. <laughs> Ganáchelo o nome de Candepalleiro a pulso, neno. Nós dixemos, Bobby Rush vas a aprender. Traducimos a letra e fixemos unha canción destas de non queres caldo, sete cuncas, chaval. Tres amores dun sitio intenso, peligroso, arriesgado. Diredes vos, Afganistán, no, más. Lisboa. No, más. Gaza. Más. Xa cho dixo eu. A Ría de Arousa. Adiós. Tres mozas da Ría de Arousa, que máis seguro que eran familias tres, así que se enteraban fijo. Bobby Rush, é máis seguro meter os dedos no enchufe na casa que namorar de tres da Ría de Arousa. Estes son os tres amores. Teño amores, e tanto amor vaime matar. Teño tres amores, e tanto amor vaime matar. Un amor de Rianxo, un de Ajiño e un ribeirán. Outro amor é da montaña, outro amor é montañés. Outro amor é da montaña, da ribeira teño tres. Teño tres amores. E tanto amor vaime matar. E un amor de Rianxo, un de Ajiño e un ribeirán. A de Ajiño ten bos ollos, a de Rianxo ten bos pés. Ribeirana dunha hostia, ponme a cara do revés. Teño tres amores e non sei cal me vai matar. E un amor de Rianxo, un de Ajiño e un ribeirán. A de Ajiño ten maxouba, a de Rianxo mixilonga. Ribeirana tenme sempre a meixa aberta para a ocasión. Teño tres amores e tanto amor me de matar. E un amor de Rianxo, un de Ajiño e un ribeirán. E un amor de Rianxo, un de Ajiño e un ribeirán. E un amor de Rianxo, un de Ajiño e un ribeirán. Ai, Bobi goloso. Mellor o poliamor, como a Poli Maruxiña, xa mellor. Poli Maruxiña, eso xa lle quedou, eh? Vai ser. Ajá, vale. Bueno. Ti dicías antes que os negros dali do Mississippi eran negros porque facía moita calor. <laughs> Non che trouxen aquí a Ourense algunha vez en verán ou? Aquí estamos chamizos por algo. Entón, claro, estas veces leva a equívocos. É un marrón. <laughs> Porque xa, sí. Chico, que lle queres? Son 3 meses de desentreno. O caso é que, claro, aquí pésanos moitísimo. Eu estou facendo unha labor, no, de De valorización dunha figura ourensá da cultura, moi querida por unhas poucas, pero que realmente é moi querida por moitas, pero que ninguén sabe que é de aquí. Entón eu levo aquí, nós levamos uns aniños, eu sobre todo porque tiro moito pa casa, crees que non? Pois dándolle bombo a este asunto, non? Estamos montando tamén aí unha fundación que se chama Fundación Otis Redding Ourensán. Porque así xa non lle deixo o misterio de quen estou falando. Otis Redding. Ti se buscas na Wikipedia, que che pon? Bueno, Otis Redding era un negriño de Georgia. Oh. Mal, mal. Aí xa empezamos mal. Otis Redding era daquí da bola. Sábelo ben o Berredo, home, non vais a ver. El era dali de Sorja. Que pasa que, claro, Sorja, Georgia, ai, quedoulle un equívoco destes xornalistas así que non atinaba moito co galego e trasca, non? Bueno, era chamizo de apañar as patacas da Limia porque non che había outra aí no verán, mi madre. Entón, bueno, o caso é que tanta pataca apañou que sacou uns cuartos para gravar un temazo. E este temazo quedou rexistrado, mal que nos pese, na versión ingelesa. Por qué? Por qué? Porque estaba o produtor de turno este sempre que se mete o metiche, no, yankee de "Ai, Dios, que bonito eso que me asubías, eso que me cantas, Otis, pero mira, me lo vas a cantar en gallego. Es que el gallego non me vende nada. A ver se me podías cantar esto en inglés, para los 40 principales, la MTV, el vivo ese, ou yo que sei. Ou que sexa, polo menos un coruño, pero un gallego así normal, no". Entón, Otis, por acabar de salvar así os prazos do trator e tal, dixo, veña, va. Veña, va, sáqueme de aí. E gravou, pensando que aquelo que era así tan cacofónico que non, eso non vai quedar para a posteridade, a que vai quedar é a boa, a do gallego. Bueno, pois mirade ti, que mala hostia tivemos, que Otis Redding agora é de Georgia e andamos por aí asubiando malamente sitting on the dock of the bay. Anden que che... Total. Otis hoxe volve a casa, babies, vale? Hoxe Otis ímolo reivindicar como propio un fillo da ourensanía, un fillo capital da ourensanía, que foi abrindo o mundo, que foi facendo este gran melocotonazo da historia universal, que quedará xa por sempre nos corazóns. Así que, Otis, por fin, Ourensán, de volta! Au, Ourensanía, au! Hai poucos adeptos de Baltar aquí, gústame. <laughs> Isto é unha peneira, isto é un test, un test. Ourensanía ben, Ourensanía ben. O caso é que o rapaz onde inventou esta canción? Foi, estaba aquí xa, no, tan todo lle resultaba coñecido, xa todo sabía, xa todo sabía. Dixo, mira, sabes que vou facer? Vou pillar un Pereira e voume vir para un sitio multicultural, cosmopolita, grande como o mundo, no que pasen moitas cousas, que teña moitas referencias e que aí as musas mal será que non lles pille, non? E foi para Coruña. E baixou alí, na Coruña, na Praza de Ourense, tamén, a morriña tira, e alí xa se sentía un pouco seguro, e unha vez alí dixo, Dios mío, madre de Dios, pero ti mira o que inventaron aquí os coruños, os turcos. Logo falan aí das pirámides de Exipto, pero mira que edificios, mira, grande como mundos, aí temos o Zara, o Bershka, o Stradivarius, mira que non tardamos aquí en Ourense, de ter ese adianto. <laughs> Miras para outro lado e Dios, o McDonald's, o Burriquín, como este dos cafeses? O Starbucks. Ti, bueno, impresionante todo o que viu aí, pero non lle acababa tampouco de mover aí a musa, non? Díxome, se hai algo que bote de menos un ourensán fora da casa, non é o licor café, xa ben o sabemos. É o mar. Así que, o mar, eso sí. Entón, a ver, aquí temos Castrelo de Miño, mola montón, <laughs> temos ríos, temos un arnolle aí, dios, que con peixes con trompa de elefante, cosas moi bonitísimas, pero non temos mar, é verdad. Entón, foi alí o mar e dixo, ai, déixame oír isto que se escoita, esta melodía. Como se escoita o mar aí, a beiriña, como é? Non saben, <laughs> é que son de aquí. Pódesmo facer ti, por favor, porque que xente da Ourensanía. Faime aí un efecto de son de mar. Un efecto de o mar. Non teño, non traemos efectos de son, Bieita. Que Digital, no? Que entre... No, Mire, se mo dixera descargaba. Mira eses morriños aínda estes libres. Fai por aí un efecto de son do mar, oh. Os teño libres. Díjoche outros morros que teño Pepiño, libres tamén. non me estragues, que isto ten un ritmo, eh. Ai, Esto ten ten un ritmo, ten. A ver, o Como mar. Bueno, sodes de Ourense, esto cola por mar, non? Claro, os de Cangas saben moito desta. No, é que en Cangas o mar non fai así, eh? En Cangas o mar fai. Bueno, pues, quedouse aí mirando o mar na Coruña e escoitando e dixo, pero isto non é acaso a máis fantástica das melodías que existe no mundo? Dixo eu, se lle dou aí o rec na gravadora e lle meto isto despois co produtor nunha pista, chas. E logo por riba, cebola caramelizada, unha trompetilla, unha... Sí, bueno. Era receita, isto que era o confinamento, sabes? Estou aí metido. 300 gramos de trompeta, 150 a remollo dunha boa guitarriña como a do Pepe. E así non será que se lle meto incluso algún outro son ambiente, por exemplo, dunha jaibota. No, jabota no, eh. Unha jaibota. Jabota no. Ah, jaibotiña, a ver, Jaliña, de Cangas, va. Jaliña choca con válida por jabota. Convalida, va, veña, É que convalida. jabota non me sale. Bueno, as leiriñas a rente do mar da Coruña, non? En fin. E aínda foi máis aló, arriscoulle aí, inventando aí o proto chill out. Xa vos dixo que foi rompedor o Otis, eh? E se lle meto aquí un son así moi orgánico, algo como moi cotián, moi mariñeiro, un son dunha boia que está aí chocando co casco da chalana. Estás de coña, non? Joder. Aplauso para Pepe. Bueno, e sobre É que, iso... oiche. Dígame. Eu estuve aprendendo beatbox, na cuarentena. Pa, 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 xa se che nota. Bueno, pois o pobre de Otis Redding, que aínda non tiña estes efectos de son, tivo que ir á Coruña a gravar isto e despois chamou alí. O produtor lle dixo, teño aquí o gran melocotonazo, grábamo, psh, masteriza, psh, e quedou aquel churro de Sitting on the Dock of the Bay. Pero non pasa nada porque hoxe estamos aquí Blues do País para enmendar, look at the fit, para enmendar esa atrocidade feita a nosa cultura. E hoxe traémosvos, xa non me acordo que íamos facer porque íamos aquí falando. Que está... Ah, Otis Redding. Levamos 15 minutos presentando unha canción, jefa. Xa me acordei. Cantámola. Cantámola. Veña, va. Cantamos, a ver. Veña, cantámola. Que guai. Ah, así. Sentadiña no pantalán? Sí, era esa. Sentadiña no pantalán. Se me sento no pantalán da barra, rompo moito o efecto streaming. Superproducción. Mi chaval Spiderman. Fai así, chas, chas, e sube para arriba. Mima, chaval. Ajá, este é o pantalán. Agora sí. Xa me sinto aí como na ría de Coruña. Vámonos. Sentei aquí xa de mañá, casa segura ta tardiña hai que dar. Vexo as chalanas pasar, teño na nasa así o no mar. Tô sentadiña no pantalán e as ondiñas veñen e van. Sentadiña no pantalán a velas vir E deixalas pasar. Marchei da casa en Sorga, A ver como no Concello da Bola. porque alí non chai que facer. Non chai. Viñen pra Coruña, capital, neno, pero aquí tampouco moito non che atopei. Tô. Veñen e van. Sentadiña no pantalán a velas vir E deixalas pasar. E deixalas pasar. Isto sabédelo porque é a parte que o produtor yanqui deixou en gallego. Pa, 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 pa. E con estes efectos de sonido marchamos, que temos que marchar, que deixamos o ás aberto na casa. Iso sí, marchamos cantando unha canción como un templo, unha canción maravillosa, unha canción de dous irmáns que tocaban blues e chamáronse os Blues Brothers. Carallo, téronlle a cabeza os cabróns. <laughs> Joder, eso como poñer un bar no número 46 e chamarlle 46, tío. Iso si, eles dixeron unha verdad como un templo. Todo Cristo quere mimo e amor, ou como dixeron en inglés, everybody needs somebody to love. Así que, xentiña, para todos vos, mimo e amor, Baby! Sabedes, xente, o que tratamos de dicir é que ¡Aleluya! ¡Aleluya! Desconfináronnos. ¡Aleluya! Vimos la luz. Síntome como os presos da caverna de Platón. Agora sí, saímos e vemos o sol e dicimos vai entrar na casa tú. Eu non. Aleluya, babies and gentlemen, porque sí, neste tempo que quedamos aí, presiñas, sen ese contacto, das nosas seres queridas ou non tan queridas, porque xa chega un momento que che daba igual, non? Que xa calquera che valía ben. Aí é onde se viu cal era a verdadeira esencia do ser humano. Dixéronolo en todos os anuncios televisivos, en todos os eslogans. Dixérono ata reventar. A verdadeira esencia do ser humano é o ser sociais, o necesitarnos unhas ás outras. É que o diñeiro pode pagar con todo esto. É que o diñeiro pode resolver esta gana de amor e de mimo que temos nós. Non pode, non. É que a fama, acaso, ou o poder. Ou a gloria pode desbancar desa gran prioridade que é o mimo e o amor, o afecto, a socialización, a arca da Noé no seu apogeo. É que algo pode cambiar. Non, babies, non! Non hai nada. Nada. Oh, aleluya. Porque, irmáns, irmáns, o que nos fai humanas de verdade, a esencia, o que nos fai ser quen somos, é que todas e todos nós, todo Cristo, precisa o que? Mimo e amor, babies! Así que non imos deixar pasar esta oportunidade. A maioría non viñestes soas, así que, sen traicionar as normas do Simón e de ningún máis, eu penso que Simón dice que se temos as mans limpas e despois de ir ao baño facemos o que nos toca, e así de en grupos podemos proporcionarnos un poquiño de contacto físico e amor. Así que, babies, pa luego es tarde. Collede a persoa que teñades ao lado e abrazádevos! Abrazádevos, irmáns! Abrazádevos! Este chico guapo de primeira fila, ou vou eu, ou vou eu. Abrazádevos, babies! E bicádevos! Bicádevos! Non te pa... Vou eu, vou eu, vou eu! De verdad. Vou, Vou, non. Que sai na televisión. E tocaivos o cu! Por fin. Que pasa? Vou ter que tocar eu 20 cus. Rajáchedes no mellor, oh. Rajástesvos na raja. Efectivamente. Mira, dígovos unha cousa hai que quererse, amor propio e autosatisfacción. Levantaivos, levantaivos. Claro, Ala, a facer levantaivos. traballar a xente, veña. Davos apuro, tocarlle o corazón, digo, o cu. <laughs> É que se É o chega ao mismo, corazón de moitas maneiras. Sí, oh. O cu ao do lado. Non pasa nada, tocaivos a vos mesmas. Autosatisfaction, vale? Veña, va, agora sí. E tocaivos o cu! Porque todo Cristo quere mimo. Todo Cristo quere mimo, mimo e amor. Le un revolcón. Alguén con quen rir e quedarnos aí. Alguén como a ti, ti, ti. Alguén como a ti, ti, ti. Alguén como a ti, ti, ti. Alguén como a... Hoxe dame para dar cuatro voltas. Como a ti, ti, ti. E cando chove nos días de pandemia e cando non hai que facer e quero alguén como a ti, ti, ti. Eu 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 quero alguén como a ti. Mimo e amor. Mimo e amor. Graciñas. E autosatisfacción. Graciñas, baby. Graciñas, babies. A mí paréceme ben, non teño nada mellor que facer. Nós temos outro pase pola noite, eh? No, teño aquí, non te preocupes. Temos pase pola noite, podemos aguantar todo o rato seguido, eh? Vimos de empatada. Que facemos, Bieita? A ver. Facemos aí un matas mesmo, así. <coughs> Ou non? O máis pim pam pum. Un lojo... Un lojo. Bueno, ti prefires matas, non? No, non me igual. Facemos democracia aquí coa Bueno, xente. sabemos que non funciona a democracia, pero podemos intentalo. Quedamos ben. Sí, home, sí, a democracia funciona, sempre sale o máis divertido. <laughs> Me troncho. <laughs> Carallo, escarallaches vos de risa. Pois a ver, temos para escoller dúas. Unha é unha canción de Roberta Flack que fixo un día que estaba en zapatillas. E outra é unha canción que non sei quen a fixo, No tampouco. de alguén que marchou e non volveu. Da agenda de emigración. Aí. Que queredes? As dúas. Joder. Ves a democracia que che digo. Sí. As minorías teñen que ser escoitadas. Es que sempre están con esas Nada, tonterías. venga. No, los dos, pactad. Pois haberá que pactar. Bueno, pois veña, pactemos. Veña, empezamos con En zapatillas. Bueno, que saibades que isto é verdad, eh? No como lo demás. Roberta Flack estaba un día na casa en zapatillas. Onde? De onde era Roberta Flack? De Cuspedriños era. O caso que Roberta estaba de zapatillas e non lle apetecía salir nada. Pero nada, nada. Desto que puxo en silencio o grupo de amigas estas que che chejan aí todos os emoticonos, venir, non sei que. Bueno, é igual, machacaron tanto a Guasapitos. Baixa Roberta, baixa, cae aquí un rapaz a cantar no torreiro, que non sei que. Alá foi Roberta. E baixou. Chegou ao torreiro. E alí mirou un home a cantar. Enamorou. Ou como din alá, fell in love. Pero tanto fell in love ela, que lle parecía que aquel home non cantaba pos demais, que cantaba solo pa ela, que cantaba a propia vida de Roberta. É ou non é? É. Veña, imos botarlle, pa que vexan que non é mentira. Déixame enganchar a guitarra. Engánchate aí o que queiras. Que estás moi desenganchado de todo. Eu sí. Esta pretempada. No, estábamos falando onte en plan de e acordarános as letras, así a todo, porque xa nos custa, e fai tempo e tal. Entón os dous á vez pensamos algo moi moi maravilloso e moi rompedor. Non terás un proxector e facemos un karaoke? <laughs> Molaría mil. Nos poñemos aquí as letras, entón nos facemos así para mirar a letra. <laughs> E vos, se tal. Falámoslo, vale? Moi ben. Somos emprendedoras e innovadoras. A tope. Vale. Ajá, esta é a outra. A de non sabemos quen nin por qué, pero a nos pareceunos que debía de falar algo así como de migración. De agora. Mollo, ao dereito aí. A máis que non se lija lá como acá, eh. Que é unha de amor? Si ou no? Ui, menos mal, pensaba que xa non queríades máis amor, joder. No, gracias. Mira que está de amor de verdad. De amor nun sitio romántico. De amor nun palleiro. Wow. Har. Muddy Waters, o famoso guitarrista de blues, namorou unha vez. Non sei se contar esta historia <laughs> hoxe, agora así, tan de día. Bueno, o caso é que fixo esta canción que se chama Got My Mojo Working, o meu carallo. Bueno, home, educación sexual O de meu primeiro carallo sí que grao. funciona. But it doesn't work on you, pero contigo non quere. Oh. E nós traducimos como eu xa mollo no preve. Eu xa mollo no preve, pero hoxe non vou mollar no teu. Eu xa mollo no preve, pero aquí ao lado, eh? Moi pouquiños quilómetros pa aquí. E aínda así, chega a este momento, antes da derradeira estrofa, éntrame así esa cousa de eu que carallo sei? Onde irei eu despois namorar? Despois, xa non digo agora, que está ben aí recuperar un pouquiño, pero que temos o pase pola noite. E despois do pase pola noite, moitas non somos, da intimidade, non hai moito onde escoller, mal será que non leve algunha alegría para casa. Bueno, alguén de convivencia, quero dicir. Alguén de convivencia. Sí. Sí, non? Está así a cosa. Bueno, o caso é que non sei para onde ir despois. Digo, aquí abren ata noite e despois de aquí onde é que se vai as frescas? As frescas da Limia, non haberá así un jarito aínda un pouco máis perverso e máis ennegrecido, non? Onde que che sirvan así gel hidroalcohólico, ¡buah, cachón, non? Follar ciegas de gel hidroalcohólico. Non hai, o sea, logo xa da noe, isto xa, non? Como? Na corte. Ah, sí, agora ir á corte xa é ata o fin, o palleiro. O palleiro, sí. É estupendo, pois xa sei, despois de aquí voume poñer aí unha vía directa para a corte. Agora xa podemos continuar porque senón que me carcomía esta dúbida digo, e como vai acabar? Veña, dalle aí. Ti telo, telo, e non mo queres dar. Ti telo, telo, baby, e non mo queres dar. E cando vayas logo na corte, a lo queres regalar. Xa veredes xa. Eu chamo yo nombre, eu chamo yo nombre, eu chamo yo nombre, eu chamo yo, yo nombre, eu chamo yo nombre, pero hoxe non como ya non te, no, no, vamos, eu chamo yo nombre, eu chamo yo nombre, eu chamo yo, mo yo, mo yo, mo yo, mo yo, mo yo nombre, mo yo nombre, eu chamo yo nombre, pero hoxe non vou mollar, no. Me trepei. One more! No, xa está. Eu chamo yo nombre, eu chamo yo nombre, eu chamo yo nombre, eu chamo yo, eu chamo yo, eu chamo yo, nombre, pero hoxe non vou mollar. Ui, no te. Graciñas, ladies and gentlemen, my amor for everyone. Blues do país, Diva Rural, Gaita Jazz, Pepe Team, Blues Mansiño. Mimo e amor. Graciñas, baby.